Así, así, en un paso atrás, tres recortes y no dos parados. Una vez más, esos recortes recaen en la clase trabajadora. Véndose na obriga de sofrer os directivos da casa que pretenden tapar a súa incompetencia coa eliminación dun persoal imprescindible, como somos os carteiros. Dende logo non imos permitir, eso sería pan para hoxe e fame para mañán. Por contra, aínda non temos coñecemento de que se fixera ningún recorte nas xefaturas. Se de verdade hai que aforrar en custos de persoal, non sería mellor eliminar directivos de probada incompetencia e con soldos moitísimos maiores que os dos carteiros? Imos dos parar, así, así, nin un paso atrás, este recorte, imos dos parar, así, así, nin un paso atrás, este recorte, imos dos parar, así, así, se parar. Atopámonos co agravio de que no edificio do centro directivo en Madrid traballa máis xente que en toda Galiza, algo verdadeiramente incomprensible. É de máxima importancia que todos e todas apoiemos a loita que están levando a cabo os compañeiros da cartería do centro de Vigo, porque é a loita de todos e porque do seu éxito ou fracaso depende en grande medida o futuro e as condicións de traballo, non só dos compañeiros de Vigo, senón tamén os do resto da provincia e do resto de Galicia. Non foi por casualidade que se escollera esta cartería para facer un recorte tan brutal de persoal. O dardo vai dirixido á cartería do centro da cidade máis importante de Galiza, a cartería históricamente máis reivindicativa, a cartería onde se atopa o núcleo dos sectores financiero, empresarial e administrativo. Se este dardo fai diana o desmantelamento de correos como servizo público, tal e como coñecemos na actualidade, será un feito, carrexando graves consecuencias non só para o servizo, senón tamén para o emprego e, como non, un paso máis cara a privatización. Máis carteiros e menos xefes! Máis carteiros e menos xefes! Máis carteiros e menos xefes!